Ola, nenos e nenas das escolas infantís de Teo. Como sabedes moito de vós, son Pili e son educadora na Escola Infantil da Ramallosa. Espero que todos estedes ben, sabedes que temos que estar na casiña, e eu tamén estou na miña casiña, non estou na escola, por suposto, e quero que facervos un poquinho máis ameno estes días na casa. Entonces, hoxe, o que vos ofrezco é facervos unha receita dun biscoito moi sinxelo, que é o biscoito de yogur. E aquí temos, con debuxos, para que entendades mellor, a receita. Como vedes, temos que utilizar un yogur, 1, 2 e 3 ovos, fariña, levadura, azucre, aceite e un limón. Vale, e como vedes, aquí nesta mesa teño xa todos os ingredientes preparados. Temos o yogur, que pode ser natural como vou utilizar eu, ou de outro sabor. Temos os 3 ovos, imos a contalos, 1, 2 e 3. Temos a fariña, aquí está, vedes? Temos a levadura, que como sabedes, que a veces os teño tamén dito na escola, cando facemos algunha receita, a levadura sirve para que o biscoito, cando este no forno, suba moito, tenes que fijaros cando este no forno, e que quede moi esponjosito e, por suposto, rico, vale? Despois temos o azucre, que este é un azucre, dides vos, pero este azucre non é blanco, porque este é un azucre especial que eu utilizo na miña casiña que se chama panela, e que está moi rico, e en principio tamén é máis sano que o azúcar que é blanco. Que máis temos? Mirade, temos aquí o aceite preparado, vale? Eu utilizo aceite de oliva, pero bueno, o aceite que tiras por a casa vai a valer sin problema ningún. E por último temos aquí un limón, vedes? Un limón, que sabedes de que color son os limóns, non? Son amarelos, vale? E despois o que utilizamos, así como utensilios para facer o biscoito, temos o bol onde poñeremos todos os ingredientes, unha varilla co que batiremos, e temos este rallador para poder rallar a cáscara do limón. E por último, o utensilio que non fai falta sería este molde, donde vai ir ao forno e se fará o biscoito. Como vedes, este molde ten unha forma que vos todos coñecedes, seguro, non? Ten forma de círculo. Vai nos salir, por lo tanto, un biscoito redondo. Vale. Entonces comezamos. Sabedes que para empezar a manexar ingredientes ou comidita, alimentos, temos que ter as mans lavadas, que por suposto xa as lavei moi ben. Entonces, empezamos a poñer primeiro o yogur. Xa sabedes que podedes poñelo de calquer sabor, vale? Collemos unha cullera para quitar o yogur. Eu poño natural porque nos gusta máis na nosa casiña. Quitamos todo o yogur. Así. Isto poñemos aquí. Vale, ahora imos a coller os ovos. Recordade que eran 3 ovos. 1, 2 e 3. Sei que a vos vos gusta moito escachar os ovos, entonces os maiores, por favor, deixadelo facer, porque aos nenos encanta ir. Tenes que ter cuidado de que a cáscara non entre no bol, vale? A cáscara non se come. Entón, le echamos aquí, rompemos outro ovo adentro e vamos polo último ovo, o terceiro. Así. Moi ben. Collemos un poquinho de papel. Importante ter as mans sempre limpas. Acordade os nenos, moi importante. Ben, entonces agora, que é o seguinte que temos que poñer? Temos aquí a receita, imos a poñer a fariña, que teño aquí xa medida, vedes? E poñemos a fariña, mirade, de que color é a fariña? Sabedes? É de color blanco, blanca, e parece neve cando facemos así, mirade, guau, que divertido. Isto de cociñar é moi
divertido. E despois poderemos comer moi rico. Podemos tomar biscoito para desayunar, para merendar ou cando nos apetezca. Vale, seguimos ca receita, temos que poñer a levadura. Adentro tamén o sol está aberto. É moi importante para que o biscoito salga super rico. Seguimos co azucre. Acordadevos que este é un azucre especial. Poñemos todo aí, así. Seguimos co aceite. Adentro, moi ben. E temos por último o limón, vale? E aquí temos ese instrumento que se chama rallador, porque imos rallar o limón. A medida que vou rallando, ou que ides rallando, seguramente teño que facelo isto o teu papá ou a tua mamá, porque isto é un pouco máis difícil, pero todo o demais podes facelo vos sin problema ningún. Pero isto sí, unha persona maior, vale? Porque podedes cortarvos, pero sí que podedes tocar o limón e podedes darvos conta do ben que cheira. Incluso podedes probar un pouquiño. Sabedes que ten un sabor agrio, ácido, pero que o biscoito vaille quedar moi ben. Así. Vale. Quitamos ben estas ralladuras, non quede nada. Collemos outro poquinho de papel para limparlas. Vale. E agora, isto sería todo. Temos que comprobar que temos todos os ingredientes no bol, vale? Pero vos, aparte de isto, podedes poñerlle o que queirades. Podemos terminar o biscoito poñéndolle unhas pepiñas de chocolate. Aquí non te podemos poñer porque o meu neno non pode tomalo, pero bueno, podes poñer froitos secos. E o que lle vou poñer eu, a maiores o meu biscoito, vai ser un poquinho de canela, porque nos encanta. Vai un sabor moi rico. Entón, poñemos un pouco de canela, pero como vos digo, se a vos vos gusta moito o chocolate e podedes tomalo, queda riquísimo. Bueno, e solamente faltaría batir o biscoito, que isto é super divertido. Podedes facelo todo vos perfectamente. E se non, sempre tendes a axuda de papá ou de mamá. Ou dos avós. Bueno, xa miredes tamén ao longo destes días, se a veces temos posibilidade de comunicarnos de algún xeito, e se me ides dicindo tamén, nenos, como estades, con quen estades na casiña, se cos papás, se cos avós, cos primos, bueno, se me ides contando un pouquiño, porque si espero que estedes todos ben, pasando moi ben, facendo moitas cousas coa familia. Bueno, aquí hai que seguir batindo. Se vos fijades, mirade a mezcla do biscoito. Mirade, vedes como vai quedando? Xa se mezclaron todos os ingredientes, pasa que hai que batir un poquinho máis para que todo este perfecto. Canto máis se bata, o mellor cansadevos un pouquiño, pero bueno, xa sabedes que tendes aí a papá e a mamá para que vos axude, vale? E este biscoito vai a quedar super rico e podedes merendar con ele ou desayunar, vale? Con un vasiño de leite, riquísimo, xa veredes. Así, facemos círculos, vedes? Eu estou facendo o círculo ca varilla. Así. Moi ben. Bueno, isto xa está amasado, entonces, como último paso, o que temos que facer é poñer toda a mezcla do biscoito, todos os ingredientes, aquí no molde, vale? Acordadevos que os va a salir un bizcocho redondo, porque o molde é redondo, pero bueno, podedes utilizar o molde que queirades ou que teñades pola casa, vale? Así. Aproveitamos toda a mezcla, porque senón
Pois así. Mirade, aquí está. Inda que parezca un bizcocho moi pequeniño, como vos dixen antes, coa levadura, ora vais a facer moi grande no forno, vale? Ora temos o forno preparado xa, está xa o forno quente, leva como 10 minutos quentándose, e poñémolo a 180 grados durante 30 minutos aproximadamente. E xa está. Bueno, nenos, espero que vos gustara moito esta receita, que fagades na casa con vosos papás, con vosas familias, e, bueno, vémonos moi prontiño, deseando que estedes todos moi ben, e que vos boto un montón de menos, un bico enorme. ¡Mua!